Os centros médicos de Paradela e Vilaxoa non reabrirán os seus consultorios primarios, unha decisión que toma o Sergas ao considerar que estes centros non se adaptan ás medidas anti-Covid. A decisión molesta, pero non sorprende ao Concello de Meis. A alcaldesa cree que os motivos deste peche son políticos e non sanitarios. Realmente non é unha nova decisión, é continuar na decisión que xa teña tomada fai algúns meses, que puxo como excusa o tema da pandemia, pero que está claro que se trata de distanciar cada vez máis pois os médicos dos cidadáns, non os servicios médicos. En este caso, eu volvo a insistir no que xa dixen no seu día, o sea, o tema de cerrar o consultorio de Paradela ou de decidir non abrilo ou reabrilo é unha decisión meramente política. Dende Meis xa lle propuxeran ao Sergas hai meses unha reforma do centro para adaptarse á situación, unha proposta que non tivo resposta. Por que non se nos contestou que si esas obras que nos lle propuñamos pues, valen ou non valen, ou polo menos dicir, pues, facela distinta de alguna outra maneira, pero non se nos dixo absolutamente nada, simplemente se nos enteramos tamén daquela a través dos medios de que querían pechar pola pandemia e agora pois siguen poñendo como excusa a pandemia cando realmente é unha mala xestión, nefasta xestión, porque non hai nada que xustifique que un veciño que sea do cupo de Paradela ou de calquer outro cupo que teña que tardar 4 ou 5 días a ser atendido por un médico. Ao peche do consultorio primario de Paradela súmase a falta do servizo de pediatría na vila e as vacacións dos médicos dos diferentes centros sanitarios, o que dixou a Meis cun só doutor. A alcaldesa denuncia que a situación médica en Meis é pésima. Cada vez van empeorando. Antes pedías unha cita médica en un día teñas un... Se non era no mesmo día, o día seguinte te veía un médico. Agora, 4 ou 5 días de espera. E o mesmo co servizo de pediatría, que supostamente se iba a trasladar a Baltar solamente no meses de verán, e o xerente do Sergas xa me adiantou que por agora non hai ningún interese entre un pediatra que tiñamos compartido para meaño e para Meis. Mais ben, me adiantou que a decisión vai a ser que os de meaño van a continuar en Baltar e os de Meis, os nenos e nenas de Meis, vamos a ter que ir a Cambados. Dende o goberno de Meis enviarán un escrito a Xunta para pedirlle explicacións e solucións a esta situación. Unha circunstancia que tamén se repite en Vilaxoán, onde tanto o Concello como a Asociación de Veciños levan meses pedindo a Sergas que tome algunha solución.